O Partido Popular de Pontevedra e o de Poio unidos na defensa de manter o dobre sentido na Ponte da Barca. Fano porque sospeitan das intencións de BNG e PSOE. La reducción de tráfico y el anhelo de hace muchos años por parte del gobierno de Lores de quitar el puente da Barca hace que se vaya a reducir el tráfico en Colón, se vaya a reducir el tráfico en Eduardo Pondal, un tráfico muy mermado con el cierre de Reina Victoria. Este cierre de tráfico no tiene nada que ver con el modelo de Lores 99. Unhas intencións que ademais consideran que están plasmadas tanto no PEMUS como na axenda urbana aprobados polo Concello pontevedrés. No segundo documento recóllese a reducción de tráfico no eixo urbano entre Eduardo Pondal, Reina Victoria e a Barca. El Lores Reina Victoria es con el que nosotros no estamos absolutamente de acuerdo para nada. Y si sigue con este anhelo, y ayer visitamos a los vecinos de Eduardo Pondal, vamos a generar conflictos muy graves en el comercio local y sobre todo entre las dos ciudades. Pero polo de momento todo son sospeitas por iso os presidentes do Partido Popular de Pontevedra e de Poio reclaman transparencia e que se fagan públicas as intencións pro futuro da Ponte da Barca. Nós desde aquí o que pedimos desde o Partido Popular é que todo o mundo sexa claro, é dicir, que os veciños elixan que modelo queren para as vindeiras eleccións. Por un lado temos PSOE e BNG, repito, en Pontevedra por acción, porque son eles os que queren facer esta actuación, e en Poio por ser cómplices, pactando esto e levando todo ao calao. Eles son os que queren eliminar esa comunicación histórica, é.